Benvidos, benvidas, benvides a un especial de Esquiciadas de Libro Día das Escritoras. Se estades máis ou menos pegados ás nosas redes, xa sabedes que este mes de outubro tiñamos 3 programas, este é o segundo, que está así metido un pouquiño no medio, porque é un programa moi especial. Porque é moi especial, porque temos público, que non se ve, pero aí están. Pero están aí, de verdade. Estamos emitindo en galego, que supoño que de eso xa se dera conta Xa xente. conta, sí. Temos Temos unha convidada moi especial, con todos vos, Antía Yáñez. É unha maravilla porque ademais temos unha convidada moi especial que é a convidada perfecta, prestouse a todo. Antía, podíamos falar, sí. Podíamos, sí. Non lle importa meterse en un charco, está moi ben isto. Eso é o leitmotiv deste... Este é o leitmotiv. Bueno, Antía Yáñez, así por riba, para quen non a coñeza, pois non estabes no mundo. E de unha Empezar librería... insultando ao público O é meu. un pouco este tema, sí. E de unha librería que tedes un montón de libros de Antía, o último, unha maravilla, se me preguntades, O clan das Barbies, que ademais é un libro que devorei, porque é verdade que tampouco é moi longo, pero é que duroume un día ou dous, porque é moi entretido, lese así, iba a dicir cómese, pero que cómese? É un libro que se devora moi rápido, O está meu fantástico, favorito. é moi donoso, pero é que este moi noso, tía. Ese non o lin. Va, pois cando leas vas Pagas flipar. decir diante da xente que non o lin. Non pasa nada. O meu favorito deste porque está escrito de dentro da miña cabeza enferma. Sí, eu recoñezo que Non pensas nun elefante rosa é un destes libros que me pareceu especialmente fácil por incómodo, quero dicir, vime tanto nese libro. Cal é a palabra esa? Perturbador. Perturbador, sí. Perturbador. Vime moitísimo nese libro. E temos aquí, ten máis libros, pero estes son os 3 que teño na miña biblioteca. Senlleiras, que foi o libro polo que te coñecín por recomendación dunha das miñas libreiras de cabeceira, que me dixo, chegou este libro hai uns días, vaite encantar, esta rapaza escribe para ti. Pois ten toda a razón. Antía Yáñez, benvida a Esquiciadas de Libro. Pois, para min é un placer, estaba pensando como saudar, non teño ni idea. Así que, hola. Vale. Podería ser a terceira Sí. deste podcast. Bueno, eu creo que encaixa moi ben neste podcast Antía porque é escritora, e polo tanto ten moito desquiciada. Desquiciada e feminista. Sí. Non sei en que orde, creo que primeiro desquiciada. Nós tampouco. Logo... De nós Crees mesmas, que digo. primeiro esquiciada, sí? Sí, porque lle dá máis Empaque. Eu interesa á vida. creo que en parte as tres somos un pouco escritoras por desquiciadas. Sí, se non fósemos desquiciadas non seríamos E escritoras. Moi desquiciadas probablemente por non. feministas. Non, eu creo que son feminista por desquiciada. Non, Creo que eu ao chegou revés. antes a rabia e logo o entendemento do feminismo. Pois por eso. Pois non, primeiro desquiciada. No. A ver. É igual. Non. Pois mira, Igual a discusión semántica aquí non, tampouco interesame ten... este concepto. Que chegou antes a Antía Yáñez? A rabia... A carraxe. A carraxe. Eu sempre estou enfadada. Claro. Ves? Disimulo moi ben porque son moitos anos enfadada, pero eu creo que chegou a enfado primeiro de cousas que vas vendo, que non entendes, que tú Como dices... pode pasar isto? A mí o que máis rabia me daba era cando a miña nai me dicía non digas tacos, as señoritas non dicen tacos. Non quero ser unha señorita, mamá, quero dicir Claro. putos tacos. Eu quero ser presidenta do goberno, que carallo vou querer ser presidenta? Puxeronme nun comentario de Instagram, oxe, o de... Cando ti dixeche no último episodio que eu tiña sí. que ser ministra de Cultura, Sí. hoxe vin un comentario de que non tiña que ser ministra de Cultura, tiña que ser presidenta do goberno. Non sabedes o que dicides. Todos baixo o meu mando. É que eu non sei como dicir que non é boa idea. Non é que sería unha dictadura. ademais. Teñote aprecio, pero non é boa idea. Non, é que sería unha dictadura. Prohibiría todo. A mí pareceme ben que a Antía recoñeza a carraxe como primeira emoción real, porque da miña carraxe naceu o meu feminismo, teño que dicir. E iso que crieime nunha contorna na que o feminismo estaba absolutamente normalizado no sentido de a miña nai tiña un posto de responsabilidade por riba do que tiña meu pai, cobraba moito máis, o meu pai facía cousas na casa e a que colleu taladro, que non se di taladro en galego, dise trave. Isto é unha cousa que aprenden hai pouco, gracias a Pablo. Pois na miña casa a trave estaba nas mans da miña nai, non do meu pai. Entón, aínda así, vivimos nun mundo tan machista que non me quedou outra que acabar encabronada. E claro, volveste... Pois para min é o camiño, sí hai, iso está claro, como en todas, non? Pero tamén hai o camiño contrario que o feminismo lévame á carraxe porque dende que teño bases teóricas nas que sustentar cousas que non entendía moi ben, cabreome aínda máis.
O resumen é se non estás cabreada, non eres feminista. Estou totalmente de acordo con isto. Si non estás cabreada, non estás desperta. Igual, directamente. Bueno, pero a veces está ben estar un pouco dormida para non Claro. enterarte Ojalá. do mundo. Es pouco de dormir, ti, porque estes 3 libros dos que falamos na túa presentación son 3 libros moi expelidos dende o principio. Senlleiras foi, iba a dicir a túa ópera prima, non é verdade, tes libros anteriores, pero foi o libro que sacou Antía Yáñez de cara á galería literaria e a colocou nas estanterías de todas as librerías. Se cadra vos 3 é o máis moderado e, aínda así, permiticheste o lujo de matar xente, de perseguir asasinos, así con mala leche, e incluso de traerlos do máis alá, que tamén ten o seu aquel. Es unha escritora con carraxe consciente. Sí, porque eu cando lía libros eu era no fondo moi Disney, moi pensamento Disney. Os malos que reciban o seu merecido sempre, sempre. E logo agora xa me vou moderando nese sentido porque a vida non é así. Entonces a veces teño que ter, non sei moi ben se quero refletir a vida nos libros ou se quero meter nos libros o que non pasa na vida para poder quedarme un pouco a gusto de cando en vez. Claro, eu teño a sensación de que, polo que eu coñezo a túa literatura, cada vez tes menos medo a incomodar. Nunca tuve medo a incomodar, pero era nova, e entón, cando eres nova... Era sí nova, que... di ela, que, a ver, Antía... Bueno, pero ahora estou aí no límite de idade donde xa deixas de ser nova, porque Xa non te moitas das renovan o cousas, carné. claro, moitas das cousas das institucións públicas é para menores de 35. Entón eu estou a punto de facer os 35, entón estamos nesta aí na primeira liña etapa. de... Claro, de logo xa virán os 40, pero a mí dame igual. Unha cousa que pasou hai moitos anos. Entón, cando escribín Senlleiras, que tiña 24 ou así, claro, eu ainda estaba rematando a universidade ou recén saída da universidade e ainda había ese afán de que a xente que me rodea non se decate de que estou medio... Fatal da cabeza. Moi enfadada. Fatal da cabeza. Claro, entón... E tamén a había expectativa ainda... do público. Non había. Non, pero agora sí. Agora, sí, no sentido de este libro darame para comer, e agora está o pensamento de este libro daralle de comer á miña filla, que eu podo pasar sin comer algunha vez, pero a miña filla, pois non. Pero creo que nunca me corto polo público, porque xa saben o que hai. Claro. Xa chegaron a ti por algo. Claro. Claro, que xa chegastes directamente a un público que me estaba debecendo por este tipo de literatura, por unha literatura moi realista dentro da ficción. O Clan das Barbis é unha distopía tampouco tan distópica, pero bueno. É un pouco, mira, ti non o listes aún. Non. Lévalo según saíamos aquí. Non me xa podes sabes. dar un libro en cada A episodio. mí máis eu intercambiamos libros así en todos os episodios, parecenos ben. Como droga. Claro, a min encanta Droga facer tamén. isto. No. Este vai te gustar especialmente porque o mesmo que en El cuento de la criada, Antía propón unha distopía na que todo do que se fala existe. Xa falábamolo O o día mellor non de... está nese caldo de cultivo perfecto no que está na distopía, pero todo o que metes dentro Non falábamos de... disto no episodio de literatura apocalíptica, Sí. que a min a literatura apocalíptica que máis medo me dá é a que non xa vexo está. tan lonxe que poida converterse en realidade. E que non? Margaret Atwood explicaba, cando facía as entrevistas del cuento de la criada, dicía que todo o que conto xa existe no mundo, o que pasa é que non existe todo xunto dentro do mesmo estado. Ou no mesmo, claro. Pero existe. Pois no caso do Clan das Barbis, eu atopeime un pouco nesa situación de que isto xa está a pasar. É que encima, cando estaba saindo, ou a punto de sair, ou xa estábamos rematando co proceso de edición, foi todo o rollo de Ana Obregón e su hija nieta. Entón, pois... Non me toquedes temas, podo estar falando hasta as 4 da Esta é mañá. outra cousa que me gusta moitísimo de ter a tía esta tarde aquí, porque... Non se escapa ningún tema. Claro, non ten problema en entrar dentro da cultura pop, que é un referente Vamos que nos banear en utilizamos Twitter. constantemente. Ay, ojalá una Nos queremos que no se... Arroba Anita Obregón, por Sí, favor. unha das nosas aspiracións é que nos cancelen. Sí. Porque cando te cancelan é que hai xente aí vendo. Fenómeno Bárbara sí. Streisand. Tivemos un amago no 8M, Ai, sí. pero nada, quedou en nada. Sí, me dijeron cosas que me meterían en sitios. Bueno, es igual. É verdad, no 8M, pois non sei, porque eu creo que era sábado. Por exemplo, 8M, vale? amenazaron con meter Guccis no noso armario, non pasou. Sí.
ou escobas en... Bueno, igual. Pero iso dicíamolo homes ou mulleres? What do you think? Non, máis veces das que parece mulleres. Sí, vale, que a min pero é unha non. cousa... Esto Cando son cousas de introducir é escobas outro en tema que non sitios non acabo son de mulleres entender. nunca. Antía é escritora en galego, militante do galego, Que ademais. cambio de tema, verdad? Sí, son moi de facer isto, Pero, tía, Ana Rosa molestouche o tema que No, tiñamos as escobas. Pero que se nos van a cancelar, que non sei se o día que temos Antía, tía. Bueno, unha polémica para subir Bueno, pois caché. veña, imos con isto entón. Que escoba utilizarías no caso de... No. Non, Antía, como sentou en xeral El elefante rosa? Porque é verdade que Senlleira será máis suave, máis doce, Mira. sendo como é unha novela con un trasfondo absolutamente feminista, sen ningún tipo de pudor, é unha novela máis doce, e máis pausada, e non penses nun elefante rosa, é unha novela na que te obrigas a mirar ao espello, o teu, o meu, o de Abril, eu creo que de todas as mulleres, atreveríame a dicir que de todas, pero non me atrevo a falar das da xeración anterior, porque creo que viviron unha vida moi diferente a nos, aínda que tiveran probablemente os mesmos traumas e máis. Pero sí podo dicir que da xeración X en adiante, Estamos eu creo todas que todas as tralladas, mulleres do taladradas mundo, da cabeza. todas as mulleres do mundo estamos nese espello. Entón teño curiosidade por saber como sentou na editorial, porque ademais non penses nun elefante rosa, para ti supuxo un cambio de editorial. Sí, supuxo un cambio de editorial, pero non porque Galaxia me tratase mal ni nada, teño moitísimo cariño a toda a xente de Foi unha Galaxia. cuestión de profesional, claro, sen sí, máis. foi cuestión de que estábamos intentando que a novela saíse en varios idiomas, entón, pois, como fixo unha aposta o grupo Anaya, pois fixaronme unha proposta por todas as linguas, e foi por iso. Quero dicir, hai moita xente que lle gusta o salseo, pero non houve salseo ningún. Non somos nós. E sempre me escoitarías falar maravillas de todas as editoriais que as que publiquei, porque a verdade a mí sempre me trataron Esto ben. creo que a Eso partir sí que é o elefante rosa. Este momento é o momento no que eu podo marchar do podcast e deixarvos a bolas do Sí. porque é verdade que Abril ten un concepto do mundo editorial moi diferente ao teu. A ver, Bueno, tamén eu... te digo que son moi complaciente. Bueno, eu intento a veces, pero non me complacen a min. Pero non, eu... A ver, falando en serio, por unha vez na vida. Eu acabo de entrar no mundo editorial en galego, non publicara nunca, tivera algunha... Ai, é que acabo de darme conta que sois compañeiras de editorial. Cheers. Claro, é que non me entero nunca de nada. É verdade, Aquí estamos. sí. Pero eu teño moi mala opinión do sistema editorial en xeral que coñezo, que en castelán é moi mala experiencia. E non só a mala experiencia, senón un análise un pouco máis a fondo das cousas que están pasando, e que eu, isto non é por facer a pelota a Xerais, aínda que agradezo moito a oportunidade, pero que eu non estou vendo en Xerais, por exemplo, que é a miña primeira incursión no sistema editorial galego, non sei se me explico. Xa só o xeito de traballar, o trato, moitas cousas son moi diferentes. Aquí conocémonos. E Sí. por Españita adiante, moitas veces... Tú quen eras? Non falamos fai 5 Sí, minutos. a ver, Como eu que xa quen o son? falei aquí algunha vez. Non é que eu sí. sea moi famosa, pero falamos fai Bueno, 5 perdona, minutos. é famosísima. Bueno, Eu pero xe- quero dicir que a veces non é cuestión de non sabes quién soy yo, sino Si de que acabamos Non, de falar. sí. tuvemos unha reunión Non, eu fai creo que- 2 horas. Había 10 personas Claro. máis, pero hombre, non sei. Eu creo que tamén falo sempre dende a miña percepción, que repito non é só miña, levo bastante tempo, chamado terapia, ese tempo, intentando entender o sistema editorial e por que a min me afectaron tanto persoalmente, emocionalmente, moitas das cousas, e profesionalmente, por suposto, moitas das cousas que me ocorreron nel. E unha pequena cousa, non é que sexa, nin moito menos o centro, é que no sistema editorial estatal sempre vamos ser periféricas. Eso... Os galleguiños que queren escribir. Claro. Pero en como cambio- te vamos a hacer unha promoción desde aí? Que la vaca pasa los martes. É que, claro, a min eso pasoume moitas veces. É que eu encántame que poñabes este tema así enriba da mesa porque sírveme para encauzar este podcast, que dende o principio ia ser... Pero tiñamos un tema. Tiñamos un tema que era odiabas escritoras. Ah, Claro, eu
sabemos que a experiencia editorial de cada un dos escritores é absolutamente diferente, a miña non ten nada que ver coa vosa, a de Abril non ten nada que ver coa de Antía, estivemos aquí con Marta Villar e Marta comentaba o mesmo, que ela tamén pois tivera outra experiencia diferente, pero sí que teño a sensación dende fora de que hai un punto común, que as mulleres temos como conxunto unha experiencia editorial diferente a dos homes. Home, pois sí. Ou non. Eu, por sorte, vou dicir unha maldade, non trato con moitos homes no sistema editorial. Iso é unha maldade. Podes vir ao podcast cando queiras. Iso é unha tranquilidade. Bueno, estaba pensando, no, teño editores homes, pero quero Sí, dicir, eu tamén. compañeiros, sobre todo, claro, no mundo editorial, que son arte, a literatura é un arte, entón hai moitos egos, e hai moitos egos Difíciles de xestionar. entonces Valga la redundancia. Egos masculinos, valga la redundancia. Bueno, hai mulleres con moito ego tamén, que Sí, non pero é unha distinto. exclusividade, pero sí que é verdade que socialmente a sensación que eu teño... Mira, eu teño unha anécdota, vou te cortar, porque senón vai Non, ser pareceme unha ben. anécdota. Teño outra aquí en espera. Eu non sei se acababa de publicar Senlleiras ou se só tiña o Misterio de Porto Marín, que a miña primeira novela é literatura infantil e juvenil, con lo cual, mujer, joven, escribiendo leaks. ¡Qué riquiña! Ai, non? Entón, acórdome un escritor bastante coñecido aquí en Galicia, de feito, eu lín un libro seu cando estaba no instituto, o sea, dese nivel de escritor Xa falamos, sabemos quen é. que me deu, bueno, foi unha presentación de algo, non me acordo que, estaba ele ali, entonces cando nos marchamos, pois foi me dando a chapa de que lle preocupaba que eu abandonase a enxeñería por escribir. Dios mío, xa sei quen é. Porque... Ai, a todo isto que moitos de vos o mellor non o Porque, sabedes, pero claro, quen a é enxeñería, si son enxeñeira de camiños, canales e puertas. Sendo chica, que mona! Entón, que lle daba, claro, que me iba a perder moitas cousas da vida se eu deixaba a enxeñería, porque a enxeñería, bla, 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 Pero bla. ele é enxeñeiro. Sí. Non era o mesmo enxeñeiro que a min, pero era enxeñeiro e bla, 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 bla. E eu, como son unha bianqueda, Logo temos que tomar un cafetiño e falar de esa persoa. creo que ahora mesmo se me tivese pasado, por eso digo que medrei, non? Bueno, medrei, que son A ver, eu ahora teño- mesmo Quitaches o complexo de falar, Eu- máis que medrar, quero dicir. Chega un momento no que xa non tes por que aturar a xente dando leccións que non proceden. Bueno, Despois outra anécdota graciosa co elefante tamén. Conta, conta. Conto tamén, xa. Home, claro. Vale, cando me preguntabas que acollida tivera, eu en xeral, os meus libros estou contenta coa acollida que teño, non? Non é que lle faga os últimos, sobre todo, a crítica en moito caso, pero quero dicir, os lectores, as lectoras, vale. Entonces fun a un centro de ensino público, instituto. Correcto. A facer, bueno, era unha cousa que estaba moi ben montada, que orientadora, que facía como unha charla de saúde mental en xeral, entonces estaba un pouco a excusa do meu libro, pero participaban representantes do alumnado, dúas nenas de terceiro de ESO, representantes dos pais, da AMPA, e chamara tamén a unha psicóloga do Concello, que levaba a Casa da Muller ou algo, bueno, había como, estaba moi ben todo montado, moi ben representado, non? Entón eu cheguei ao centro, e díxome, non o imos facer aquí, vai ser na Casa da Cultura ou algo así do Concello, e mira, vai este chico, este señor contigo no coche, porque así vai che indicando, e aparcas ali e logo el xa volve, porque o sitio estaba realmente a 5 minutos andando, pero como eu tiña que levar o coche para logo irme para a miña casa, pois así xa deixaba aparcado ali, entonces meteuse o señor no coche comigo, e pechou a porta, Vaime doer. pechou a porta e o primeiro que dixo foi, hola, tu libro non me gustou. E eu, menos mal que son 5 minutos. Me pasa lo mismo con tu cara. Pois non o leas. Entón é que non o empezoume a entendo. dicir que non lle gustara porque a protagonista era insufrible. E eu pensando, Ten a todo. miña protagonista é insufrible, non usted, mi protagonista. Claro. Entonces, dixenlle, xa estaba aí un pouco na transición entre me callo e non me callo. Dixenlle, pero mira, perdona, a ti só che gustan os libros onde che caen ben os protagonistas? No, yo non he dicho eso. Pero si el insufrible fuera un hombre. Entonces, bueno, me empezó a explicar mi libro, Ah. logo terminou dicindo, pero está moi bien escrito, está moi ben escrito, non me gustou, pero está moi ben escrito. Yo non digo que este mal escrito, te digo que está moi ben escrito, pero a mí non me gustou, pero está moi ben escrito. Entonces eu metín a cuña publicitaria e dixen, pois, eu creo que as protagonistas de Senlleiras che iban caer ben, intenta Sí, de ler carallo, Senlleiras, pero seguro como que tes se na non lle gustou biblioteca a outra. do centro, tal, eu non me acordaba quen era ese señor, e cando baixamos, aparquei, se fue, chegou a orientadora, preguntei, mira, este señor que veu comigo no coche, quen era? Díceme, o director do instituto. Ah, que guai. Todo ben?
Sí. Todo ben. Esta é unha cousa que a min pareceme asombrosa. Cantas veces vos atopastes con alguén que vos ofreceu unha crítica barra apreciación non No solicitada? solicitada. Porque eu isto entendo nun clube de lectura ou nun encontro Claro. cos lectores que para iso está. Para iso é. De feito, Non che teño van que decir... dourar a píldora, non? Bueno, si queres. Bueno, pero eu entendo que Sí, nun pero- encontro con lectores, a min No, pasoume pero cando sí, presentei sí, a sí, primeira novela nun clube, bueno, presentei en A Guarda, en Atlántica, eles teñen un clube de lectura fantástico, e entón, naquel momento, Juan estaba ao frente, e puxera o libro dentro do clube de lectura, pois para darlle un pouco de pulo á presentación. E cando chegamos á presentación, as bravas, porque esta é unha muller brava do clube de lectura, dixeme, estou rematando, trouxemo para a asignatura, e dixen, e que te está parecendo? Aínda non o sei. Dixen, bueno, vale, e quedaballe nada, pero 30 páxinas, estaba xa para rematar. E digo, pero de momento di, é que la caeme moi mal. Bueno, É que eu non pareceme ben. entendo o tema de caerche mal como crítica literaria. Teño Non, un pero que problema non con foi unha eso. crítica literaria, quero dicir. Xa, A súa entendo, apreciación pero- era, estáme gustando, porque de feito estou non rematando, non o deixei, quero dicir. Sí. Esta muller non tiña pelos na lengua, pero ningún. A ver, a min é E que- a súa apreciación era que ela caeme mal. Bueno, a min tamén. Quero dicir que É parece que eu vexo moita diferenza, a ver, eu por sorte, sí, xa está dito. Por sorte teño moi pouca relación con lectores. Que sí. En este Vale. pausa para a reacción del público, por favor. Non é que é verdade, porque como soy unha niña que escribe romántica, ai, non teño. Bueno, eu conocí a unha escritora de romántica das que lo petan en español, destas que teñen que sacar as fans tickets Sí, para sí, ir sí, a sí, Como se fora asinar. charcutería. E ela, ojo, que lle viñan as nenas cos tatuajes das frases da súa Sí, claro. novela Sí, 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 e ela sí, tiña eu moita vi, vale, relación, o eso. sea, ela estaba ali... Non, pero eu falo de lectores XY. Ah, Vale. xa te entendín. Xa Son- te entendín, estábamos falando do xa te xénero entendín. barra sexo dos lectores. É que, claro, Claro. utilizas o masculino inclusivo, isto non pode ser. Claro, moi mal. Bueno, eu non teño relación con lectores homes porque como soy unha niña que escribe romántica, non tiene por que leerme un Eu hombre. quérote moitísimo, xa o sabes, pero nena non es. Ai, pero chamamos moito, Falabas de como é a relación con... Rapaza, estamos ti máis eu máis preto da menopausia que de outra cousa. Quero A dicir, min- home, Isto non é broma, A mí tenme chamado niña, niña, compañeiros de editorial 10 anos máis novos. pásate. E Porque cando ademais po- sentía que é E cando nova. poño cara de... Mujer, es un halago, es que no hay parentas 44. Vete a tomar. Perdón. Claro, quero dicir que no teu caso, Non nova, había porque frase. efectivamente es nova. E ademais es baixiña, 12, tal, claro, ten que ser unha Hasta cousa... que abra a boca, entonces eu creo Para que... chamar... Claro, xa non. Era unha comparativa con que me chamen niña a min. Home, ti e máis eu temos moitos máis anos que Antía. Eu teño un compañeiro de carreira a este respecto, bueno, sempre iba con el nos grupos, porque el debuxa moi ben todo da AutoCAD, todo eso Para me facer encantaba. planos Eu é odio, maravilloso, claro. entonces eu facía todo os textos. Entonces eu xa escribía na carreira, aparte de facer traducción automática, sí, automática, non? Porque o meu profesorado casi todo falaba castelán, entonces eu dicía os meus apuntes, entonces iba traducindo automáticamente, entonces eso xa che dá un... Agilidade mental. Sí. Aparte de facer integrais triples, pois facía estas cousas, non? E despois, cando había cousas de grupo ou en parella, el dibuixaba e eu redactaba. Está moi ben, é unha simbiose interesante. E el sempre dicía que ás veces eu lle daba medo porque era tan delgada e tan baixa e non sei que, Sí. pero logo tiña unha mirada de te asesino, te miro e te asesino. Entonces sempre me acordei do meu, porque además ele era un tío de 2 metros, fuerte e tal, Pero bonachón. e me miraba e dice, Antía, dasme medo, dicindo, como? eu, si son un cielo, e dice, sí, pero a veces estás esa mirada asesina. Pero eu creo que esa algo- mirada asesina, é que necesaria. eu recoñezo que teño visto esa mirada en ti algunha vez, a min pareceme fantástica, creo que é en parte froito de ter que enfrontarnos a un mundo profesional, no teu caso por duplicado, o mundo da enseñería por un lado que está extremadamente masculinizado, e logo o mundo editorial que aínda que non está masculinizado, e siga hai moitas mulleres postos traballando de en poder. editorial, os postos de poder. Falábamolo pola mañá, non? Que Sí. as curritas son mulleres Son no mundo mulleres. editorial, prácticamente todas, bueno, ou moitísimas, pero os postos de poder están fora de dúbida. Así E no que... teu caso, Abril, como dicías antes, por ser muller e publicar romántica, que por certo non todo o que publicas é romántica. Sí, pero sí, porque bueno. soy unha niña. Bueno, eu lin libros teus que non son románticos. Xa, pero como tía. van a ir non poden ir a outra estantería, porque a ver se van pensar pero a a xente estantería- que intento escribir como un home. A estantería na que estean non me preocupa tanto como o feito de que ti Preocúpame a colles o min, que libro é o que fai que se romántica vendan, non é. ou O non. que quero dicir é, no teu caso, muller que escribe romántica, e no caso da Antía, muller nova, eu creo que tamén, digamos que
enfrentades o mundo literario de outra perspectiva, que tamén me pasou a mí, que é que a maioría dos vosos lectores son lectoras. Claro, por eso é un entorno moi cómodo. É o que decía antes, cando decía que eu non teño relación con lectores, é que sí. Pero ti presenciache algunha vez algunha interacción cando sí veñen os lectores, homes, ás nosas charlas. Isto imos contalo, porque nunca contamos Non, pero é que neste podcast. teño máis. Vamos contar agora esta, pero é que eu tuve en unha... 500 anos, porque hai 500 anos xa. Estábamos abrindo máis eu nunha presentación en Monforte, na Feira do Libro de Monforte, do último libro naquel momento de abril, que agora xa non, pero naquel momento era o último, que era Nuestro último verano en la isla. Publicado con Planeta. Entón estábamos eu abril máis eu ali, sentabas rascando o noso, estábamos ali falando do libro, que se pa alante, que se pa atrás, de saga xeracional, os pais, os fillos. Ten romance? Home, pois algo hai, pero quero dicir, está posto, bueno, non é fundamental na historia, en moito menos. El Departamento de Marketing de Editorial Planeta non está de acordo contigo. Bueno, pois equivócanse, fin da discusión. todos o sabemos. Estábamos ali falando do libro, había xente, máis porque había bastante xente. Entón, de repente, aparece un home, que sei eu, da miña idade, 40 e tantos, 50, un home, era maior, pero tampouco tiña 150 anos. Pasa por ali un home, queda de pé ao final da carpa e interrompe a presentación Porque eso só fai un home. con todo o seu papo, porque estábamos falando, non é que nos quedáramos caladas no momento. Mira, en perfecto castelán, ademais. Home! Mira, e que opináis Monfuerte. del robo de Camilo José Cela en el Premio Planeta? Del plagio. Eu opino que foi no 94, eu tiña 13 anos. E Eu Abril opino máis que eu- se calle la boca, señor. Claro, ali mirándonos en plan, pero que queres unha opinión ¿Y no fundada? te da vergüenza que... publicar con una editorial que ha tenido un ejemplo de plagio? Sí, pareceulle fatal. Digo, pero a responsabilidade dos Usted- males de Editorial usted- Planeta no, porque caen sobre a miña espalda. Usted onde publica, señor? Pero que marchou enfadado. Ah, porque lle Que non dixeche que non creías en Dios. Ah, non, porque dixen, non, pero non pasa nada que isto, non se dixen iso. Dixeche Estábamos iso, falando literal. do ano no que se publicara A Cruz de San Andrés, que foi o libro polo que se acusou de plagio a Cela e a Planeta. Coa de cousas de as que se podería acusar a Cela, foi ser Pero foi plagio, ese, é o que hai, non? Entón, non recordábamos o ano, sabíamos que eran os 90, pero non recordábamos o ano. Entón, porque foi no non sei que, non foi no non sei canto, o señor, non sabedes nin que ano foi, porque este señor está enfadado coa vida e con E nós, con nós con nós en especialmente. concreto. Entón, eu que tiña o móvil na man, porque sempre teño unha merda destas na man, dixen, pero non pasa nada, que para os invento Dios Google. É unha frase feita. E pareceulle fatal, díxeme. Non, porque- Que ten que ver Dios en todo isto? Dixen, nada, eu son atea, é unha frase feita. Guau, que Pois me és falta! atea, como podes mencionar a Dios? Porque é unha palabra do dicionario. Mira, Mira. pues, a D, aí, Non se a O, nota a oralme- S, vai só. Digo eu, espinaca, e tampouco creo en elas. Claro, non pasa nada. Non se nota, pero iba con minúscula. Cando dixen Dios, Claro. iba con minúscula, señor. Claro, Pero se berro moito, parece que falo en mayúsculas, pero non. Pois Pero que pareceulle non é fatal. a única, ademais. É dicir, en os poucos momentos realmente incómodos, bueno, quitando algunha cousa graciosa da que non vamos falar, pero incómodos, non? De non sei moi ben que contestar, estou sentíndome un pouco asoballada neste momento. Sempre foron homes. É unha cousa que me dá moita rabia, porque a xente cree que odio os homes, é verdade, non creo que se saiba. Pero, non, No meu caso non, eu teño que dicir que como xénero barra sexo non teño nada en contra deles. Coa súa concepción social, sí, bueno, é igual, outra cousa. igual, era unha broma todo. Era unha broma todo. Se hai que explicalas, Bueno, non son... claro, claro. Pero é verdade, pero nunha presentación aquí en Sada, por exemplo, o ano pasado tamén tuve unha de a xente educadísima, majísima tamén con Nuestro último verano en la isla, tal, e de repente un home, bueno, o resumo da intervención foi por que a ti te publica Planeta e a mi hija no, a mi hija. A mi hija, E a vale. mi hija no. Eu, pues, Como se chama a súa filla? A ver, claro. veña. Claro, pois Pero, así, claro, sabes? E a muller, en plan, calla. Que é como, Dios, é que sempre se atreven. É que non sei si... O tema non é sempre son eles os que se atreven. O tema é, si eu, en vez de abrir camino, son Juan Gómez Jurado, atrévese. Non. Porque a ti te publica Planeta e a mi hijo no. Non. Non hai ese tema. Non hai. A xente di, bueno, non lo sabes. Sí, sei no. Eu creo que Cero efectivamente... pruebas, cero dudas. Pero pruebas Claro, dudas, que estamos máis exactamente. cuestionadas, ou é a sensación que eu teño. É que ahora está de moda publicar a mulleres. Non o oíche nunca? Eu todo o tempo. Bueno, hai escritores sisudos hombres escribindo artigos de opinión dicindo que está de moda publicar mulleres. Sí.
E que pobres Tamén hai homes. escritores que asinan con pseudónimo de muller, concretamente 3, porque fixeron falta 3 para facer unha. E pasa. E teño que dicir que a min pareceume ben. Quero dicir, pareceume ben no sentido de que eu non entendín a indignación xeral con este tema. Bueno, eu entendo unha parte. Eu non. A mí pareceume gracioso. Sempre Dixen, por un lado pensei, mira canta pasta está gastando o Planeta. Bueno, Eso naquel foi o momento, primeiro que pensei. naquel momento non era Planeta non me vai publicar xamais, aí, vamos, ni nos vai patrocinar, ni nada. Podes Sinto te quedar moitísimo. tranquila, que a min Planeta, tampouco, patrocínanos, por favor. Patrocínanos, efectivamente. Non, pero é verdade que vai o estar primeiro mal. que pensei é, xa teñen que valer cartos estes señores, xa teñen que facer ganar cartos a esta editorial para que se suba o orzamento do premio literario mellor dotado de España, que xa Pero é... como iban a saber ellos que se lo iban a dar? Bueno, si eu es que sei, anónimo con cousas. unha plica. Pero Estás aplica haciendo que é de pasar adamantium, o pode Espíritu ser. Santo. Sí, Pero estoy viendo pasar al notario del premio Planeta. as plicas son de papel, pódense abrir, non son de adamantium. Sí, sí, é igual. Bueno, Estou caladiña pues iso. porque xa ir a juicio tamén, pois non. A cousa é que eu teño esa sensación, e claro, a miña Estamos referencia... facendo en galego, non o van a entender. Sí que lle poño subtítulos despois. Ai, pois paños ben clariños, aí, en fluorescente. Non nos van ler. A meu problema con isto é que eu teño A de min non me referencia lían pa publicar, me habitual... vanme ler pa isto. A miña referencia habitual é Abril. Entón, comprenderás. Así vas. Claro, que preciso a constatación de saber se ti consideras que tamén estamos máis cuestionadas En todo. como escritoras. Como Sí, autoras, pero en en xeral. todo, pero en todo, pero en todo. Pero, a ver, eu tamén quero deixar a pinga optimista de que isto está cambiando. Bueno, aquí, ela, non sei tú, pero ela e eu estamos ennoviadas con 2 homes que teñen que facer algo ben para que nós esteamos ennoviadas con 2 homes. Sí. E non con 2 ranas de É que len charca. mulleres tamén, incluso. É unha cousa asombrosa. Ah, eu teño que dicir Que que eu sí que estou moi teño... sola na vida, vale? Non, é igual. Que sí que teño aí... No, eu teño a maioría da xente que me lee son mulleres, porque a maioría da xente que lee son mulleres. Son Claro, é mulleres. unha E a cousa maioría estadística. inmensa de xente que lea mulleres son mulleres. Sí, pero teño aí homes que me falan e me din o que opinan dos meus libros, que é esperanza, Sí. É que eu creo, ademais, que así como... Non porque me fagan a pelota. Que tamén. Pero porque son majos, porque se acercan a ti e queren interactuar contigo, e tú xa vas, porque non sei se vos pasa, pero eu cando veño un home Sí. desconocido a falar Sí, comigo, culete apretado. Ai, sí, sí. Sí. Pero isto é cando me terrible. falan por redes sociales, eso tamén dá para o podcast aparte, de Sí. hombres abriendo conversaciones por Instagram. Hola, guapa. mujeres. Hola, guapa. Entón, eu teño... Teño- de feito, teño fixen tres categorías de homes amizade que con abren- homes así que me falaron Sí, a través sí, dos eu meus tamén, libros. fora e bromas, me no, pareceu fora fantástico. bromas, que parece Pero que... teño parece Not que all comen- men. Not all men, but always a man. Quero dicir... But a lot of men. Non, pero que é verdade que eu, a miña experiencia con homes que abren DMs É mala en general. non é Ah. absolutamente ridícula. Ah, Quero vale. dicir, teño, por un lado, xente normal. Hai unha porcentaxe non moi alta, pero hai de xente normal que abre unha mensaxe, pois Gustoume gustoume o vídeo que colgaches con isto, está me gustando o podcast, ou podes falar de isto, ou me recomendan un libro, ou me falan do libro que recomendei, ou falan do que escribín eu, que é un libro cun foco claramente feminino, e falan dele, pois lino, gustoume moito, e tal. Vale, ben, poucos, pero hai. E logo hai outras dúas categorías. Unha que é señores que me explican cosas. Always. Esta é a meirande de todas as categorías, esta é a mayoritaria, pero unha cousa increíble de diferencia, homes que me explican cousas como se eu tivera 6 anos, unha lobotomía, e por algún motivo que descoñezo, non practiquei nunca a miña profesión, que é xornalista. Entón, pasa é que tes explica vexina. cousas ridículas, en plan, Claro. é que nos periódicos faise así. Ah, sí? Que é un periódico? Claro, é como, pero coñezo a esta persoa, quero dicir, non se agochan detrás de un nick nin tal, teñen unha cara e un nome. Manolo, es inserte aquí, pois enxeñeiro civil. E saberás moitísimo de enxeñería civil, eu non sei facer un ponte, porque non teño idea de facer unha ponte, pero ti sí, eu non. Agora, de xornalismo, sei algo máis que a ti, pois aínda teñen algo que explicar. E E cal é a logo está terceira categoría? que manda fotos. Fotopolla. Eu Correcto. non tive... Eu tive unha temporada que era inexplicable, tía. Eu creo que non. Tuve en fototetas. Fascinante. Sí, sí, eu as miñas... Not all women. non era dunha muller.
Eso foi unha... Cando saquei Senlleiras, as miñas amigas de Burela, claro, era o primeiro, bueno, non era o primeiro libro, pero era así o primeiro que empezou a sair en xornais, mainstream, sí. porque o anterior, volvo a dicir, era Lix, entón non se fai nin caso a Lix. Entón empecé a salir así por xornais e tal, entón as miñas amigas de Burela a veces mandábanme cousas, entón un día mandoume, Antía, mira que subiu este home, era un home, entón levaba unha camiseta destas de tiras, pero as camisetas de tiras xa son cuestionables. Pero era destas de tiras que non van polo sobaco, que se meten pa dentro e dejan ver a veces pezón. Que necesidade? E entonces tiña o libro no pezón. E entonces, por aí unha época graciosa, porque cada cousa que había, fotopezón, acordades da fotopezón? O Non libro de pode ser Antía no pezón. verdade. E foi unha época divertida. Pero gustoulle o libro, que era importante. Non Que lembro libro? as súas palabras, Que libro? pero lembro a foto. Bueno, impactante, A claro. ver, eu a primeira vez que firmei na Feira do Libro de Madrid levei un vestido moi bonito, moi elexido durante semanas. Porque obsesivas nós, no. Así como de pico. Sin decatarme de que nunha feira do libro ti estás sentada aí Por abaixo. debaixo do... Sí. Houbo xente que me veu ombligo, braga, rodillas, pero a través do escote. Bueno, porque o levabas, se non levaras Pero bragas, ibas non, pues ventilada, que a Feira do Libro de Madrid foi moita calor. Moitísima, é terrible, Moitísima. está moi mal pensada esa feira, Sí. porque as casetas son de metal, sí, é un forno constante. Pero todos os anos hai desmayos, eso mola. Eu quedo máis tranquila sabendo que non estou só, con sentirme Non cuestionada. estamos, e aparte, a min hai unha parte que o mal de muchos consuelo de tontos, que é a base da miña vida, basicamente. Sempre que falamos deste tipo de temas, recibimos moitas mensaxes. Vale, non me están preguntando mucho a modo María Teño Pombo, que vale? dicir Porque que temos 4 seguidores. redes levas pero a abrir. falannos os 4. Non, pero é verdade. Podemos compartir esas conversas unha vez salga o podcast. Sí, oh. Sí, claro. Pero é que... A fotopolla non. Moita, Non, moita, se queres todo, quedes todo, amiga. Aquí. yo que sé. Moitísima xente escribe, en plan, vale, a min eso pasoume na miña editorial, falando ao mellor do sistema editorial ou falando desas interaccións ás veces incómodas con lectores homes ou con editores ou con... recibimos, de verdade que recibimos bastantes máis mensaxes das que falan de escobas e sitios por donde metelas, que tamén son bastantes. Porque odiannos un pouco por feministas. Bueno, a ver, no, agora falando en serio, ti senticheste en algún momento, porque hasta agora era todo broma. Claro, hasta aquí era... Non, Era quero broma. dicir, ti senticheste en algún momento cuestionada no mundo literario por ser especialmente reivindicativa, por ser especialmente vehemente, non son os teus libros, e que tamén nas túas expresións públicas, non tes, como dicíamos antes, non ten pelo na lingua ningún, Antía, ten que falar, fala. Indirectamente, ao mellor, certo tu fillo de esta non fai literatura, sino que hace feminismo con letras, aí pode ser, Palabras e pero párrafos. non directamente. E logo, como vendo bastante ben, poderoso don dinero, se callan un poquito. Bueno, entón dentro do mundo Que literario hermoso ben. esto. Está ben tamén que o público Tamén teño considere que dicir que eu son moito de vivir no meu mundo de piruletas e unicornios. Que faz moi ben. Home, Que eu creo claro. que foi un método de autoprotección que fixen desde nena inconscientemente, e seguín facendo porque me vai genial. Claro, é que é moi importante. Entón, eu acórdome tamén nunha presentación dun libro meu, que non direi máis datos porque non xa sabe quen foi, que me viñeron a acompañar a presentar o meu libro e falaron de todo menos de mi libro. Sí, pasou. Era un señor hablando de sus libros, entonces creo que me pasou 2 veces. E eu salín das presentacións cunha sensación rara, pero sin saber identificala, entonces aí é cando viña o meu churri, que por eso digo que é esperanza, e me dicía, este señor é imbécil. Falou máis do seu libro que dos teus. A este non o volves a Vivín invitar. algunha presentación así, non conmigo, con outros autores os que fun ver en presentacións, que é raro. É raro porque estás pensando, pero por que non estou escoitando nada do libro que vin escoitar? Ou cando falan do teu libro, pero falan máis eles, que tú dices. Ou cando te explican o teu libro. Que a min eso pasoume. Antía tamén, xa Non, é contou que ti aquí faz referencia a... Non. Pero eu entendino así. Xa, claro, pero eu escribín o libro. Saberei eu a que estou facendo referencia. rompendo unha lanza a favor desta persoa, sin saber eu quen é, é verdade que ti cando publicas un libro, o libro deixa de ser del todo teu e pasa sí, a ser por suposto. do público, quero dicir, cada un interpreta... Claro, pero non me podes decir en que estaba pensando eu cando escribín. Non, claro, xa. Claro.
Non, Non, iso eu, non. a ver, que parece que son o Grinch deste episodio, sorpresa. Non, é que está parecendo que eu son moitísimo máis doce, que non Xa, son. é como a Naif. Estou Ves? como si. Mundo de piruletas e Mundo de unicornios. piruleta. Eu son moi de piruleta e unicornio, Sí, no. Eu que levo 10 anos no sistema editorial estatal, moi pouquiños meses no galego, entón... É que son moi diferentes, Sí, Eu teño a creo que sensación son de moi que sí. diferentes. Eu teño unha gran vantaxe que me gusta, ninguén me fai caso, non? Pero eu solto todas as conversas que tiveron xentes do mundo editorial español diante de min, non? Entón, sei cousiñas de todo tipo. Ai, encántame, é como Sí, claro. sei cousas. Sí, sei moitas cousas. Esquiciadas de Mira, libro, sei fundamental, é que cotilleos de isto libro. viña É ao como que... as píldoras culturais, pero... Rexouas. Non, isto viña ao que lle preguntaba a Santi hai un segundo de se sentira, non sei exactamente como era, menos respectada, Cuestionada, sí. como autora por ser moi reivindicativa. É que eu, en 10 aniños, oín moitas conversas sobre como se fala nos círculos de un pouquiño de poder das editoriais das autoras que teñen voz. E cando digo voz, é voz allea aos Propia. seus libros. Voz non? propia. Voz fora do literario. Sí. Bueno, volvemos ao... Había escobas meténdose por fora. Non, hai histéricas, e hai tola perdida, e hai ese tipo de cousas. Bueno, pero eu non teño nada diso e tamén chamanme tola perdida. Quero dicir, non é unha cousa Eu sí que estou tola, entón non me molesta. Non, Está xa, ben, sí. está ben. Eu nesto reivindico totalmente a miña tolemia. Ademais, como dicíamos ao principio, eu reivindico esa carraxe, esa tolemia como parte da miña personalidade inculcada. Eu querería ser un ser de luz, pero non me deixades, coño. Claro, eu querería ser É difícil, doce é e maravillosa, e estabes empeñados en facer que non. Pois ala, Sí, é o que pero non. E da gracias que non temos Entendo perfectamente o vosso licencia de argumento. armas. hai. Ao Eu que sempre digo vou- mesmo, menos mal que me dieron paciencia, que se me dan forza. Vou mencionar políticos xa para que todo o mundo me odie. Ao que vou é a que non se fala igual, nin se evalúa igual, nin se xulga igual a un, por exemplo, non? A un activista social pro-Palestina que a unha activista social pro-Palestina. Ninguén non, pero non se dirían as barbaridades que se din de Greta Thunberg si fora Greto. Claro, pero isto Diríanse pasa, outras. Isto pasa Pero absolutamente... non se engadiría Isto todo o pasa demais. absolutamente con todo. E aquí Antía, por exemplo, saberá mellor que nos por un punto de experiencia directa que la ENAI. Cantas veces nun acto, nun evento público, nunha feira que tiveras que marchar máis dun día, te preguntaron, e a rapaciña con quen quedou? Pois co seu pai, que ten un pai. Teño sorte neso. Joder. Eu creo que xa vou, como eu xa non, xa saben de que pau vou. Entonces eu creo que xa Sí. Xa non Pode arriscan, por ser, se acaso pode se ser. cae a mirada. Pode ser, pero bueno, a min sí que... vou pregunta moito, insistir. Eire, que tal? Bueno, ben. Pero xa está. Non son consciente, tamén che digo que eu teño memoria selectiva. Mellor me preguntaron e dixen este gilipollas. E Borrei. quedeime con Non, eu este creo- gilipollas e agora non me acordo porque era gilipollas, era por eso, pero borreino. Pero quedome Está ben, porque isto eu entendo que aprendistes moitísimo de saúde mental escribindo o elefante, porque vexo No, moita... do escribir Ou mal que vivindo, non. non? Máis de 10 anos de terapia, Claro. que son cantos. Sí, porque por se non o sabedes, aínda que hai terapia cuberta pola Seguridade Social, Está difícil. Sí, está complicadillo. está complicada. Entonces, bueno, que me sirva de algo. Sí, claro. E que non siga habendo sectores que fan que sigamos tendo que ir para aguantalos, pero bueno, é que é complicado, é que falabades de é que eu me autorreivindícome como tola, non? Sí, todo iso eu estou aí. Pero eu tamén me autorreivindícome como tola porque tola non é un diagnóstico. Claro, efectivamente. Que sí, por suposto. Pero é que eu sigo vendo un respecto reverencial ás voces críticas e difíciles e polémicas de autores masculinos fronte ás moitas menos voces de autoras femininas e con moita máis carga de es que esta es una loca. A ver, E podería decir nomes, e cando apaguemos a cámara digo os nomes. hai unha cousa que a mí me parece moi interesante. Mándenos un DM para saber os nomes. Sí, y un bizum de 10 euros al 666. Escobas non. Escobas non, Escobas non. por favor. A ver, eu creo que aquí hai unha cousa a maiores que é que estamos dando a volta á tortilla outra vez.
Creo, isto é unha percepción persoal, pero é a percepción persoal da que naceu este podcast en concreto. Este episodio en concreto naceu, o público que está aquí xa o sabe porque o contamos fora de cámara, naceu dunha conversa a raíz dun libro adaptado á serie que, digamos que retoma un pouco ese rol clásico tradicional de muller que ten unha dúbida existencial nun amor, e toda a historia desta muller redúcese a esa parte sentimental, etc. Entón, a raíz desta conversa, falábamos de que hai moitos libros actuais, cando digo actuais, publicados nos últimos 4 ou 5 anos, ou menos, que volven a ese rol tradicional feminino dentro da romántica, que a min pareceme moi preocupante, e creo que iso xa o teníamos superado. E pasa un pouco con todo isto que estamos comentando. Social, non? Quero dicir, houve un momento no que eso estaba superado, houve un momento no que tiñamos literatura romántica super interesante, con mulleres, con perfis moi... Eu non sei facer a análise sociolóxica de que foi... Unha pregunta que facemos en todos os capítulos, se foi primeiro o ovo ou a galiña. Pois, Gústanos moito a que filosofía. creo que esa ese volver para atrás. É unha retrogradación totalmente. Retrogradación é unha palabra que te acabas de inventar. Non, é como Mercurio tamén retrograda 2 veces ao ano. Ok, é social. Eu non sei se os produtos de ocio influíron en que haxa ese retroceso Non, eu creo que os social produtos de ocio sempre son productos da reflicten a sociedade, exacto. Eu creo que o produto de ocio sempre... Pero que tamén na nosa época, na Eu nosa... creo que ás veces nos crean... Sí, un escenario. Sí, crean pero gustos, pero crean gustos. Eu solo leo... Pero si ese a mí me gusto gusta a crease romántica, por algo. a romántica que leo, ela sempre es virgen. Pois vou que pensar que hai un problema se non son. Chega un punto en que eu teño adestrado o meu gusto en que me guste iso, porque é o único que ligo. Claro, pero eu creo que aí máis que o ocio somos a primeira xeración que se enfronta a unha terceira vía entre a realidade e o ocio, entre a realidade e a ficción, que son as redes. Que non son realidade e non son ficción. Sí, pero non son de todo ningunha das dúas cousas, son unha terceira vía. Entón, creo que a influencia das redes é moitísimo maior que a de calquera produto de ocio, incluso da película máis mainstream ou do libro máis vendido. Estamos vivindo tamén nun momento moi específico. Hai moitísimas análises sociolóxicas moito máis sesudas do que eu podo facer nunca na miña vida, porque non teño esta capacidade que explican que... Se foses un home xa serías sociólogo, claro, pero non é o xornalista, caso. escritor, Eu estudiei cuñado. xornalismo mal, tamén digo, quero dicir, o xornalismo que eu estudiei era COU 5 anos. Pasei 90, tamén o digo. Pero vamos, que tampouco son a muller máis inteligente. No, o lápis máis afilado da caixa non son. Pero, aínda así ler, sei. Entón, leí varios artigos e varios informes moito máis sesudos e máis interesantes do que eu pode decir, explicando que estamos nun momento social moi interesante, porque efectivamente é a primeira vez en moitos anos que mundialmente, xa non en España, estamos retrocedendo en lugar de avanzar. Dende o final da Segunda Guerra Mundial non se vía algo así. O final da Segunda Guerra Mundial supuxo un retroceso moi grande porque viñamos dunha crise económica que provocou en parte esa Segunda Guerra Mundial. Esa Segunda Guerra Mundial provocou que as mulleres chegaran ás fábricas, que as mulleres acadaran unha independencia económica que non tiñan noutro momento, e o remate desa Segunda Guerra Mundial provocou que todas esas mulleres que xa tiñan unha vida independizada económicamente, unha capacidade económica que lles permitía facer o que lles petase, volveran á cociña para deixar os anxos do fogar. E houve toda unha campaña ao redor disto para devolver a esas mulleres ese espazo que, entre outras cousas, conseguiu que en Estados Unidos o consumo de tranquilizantes e de opiáceos aumentase un 300 e pico %. É do que falábamos o día que recomendei a mística da feminidade de Betty Friedman. Porque as mulleres necesitaban doparse para asumir esa volta a ese rol sumiso imposto, porque o rol sumiso, cando é decidido, pois mira, pero a decisión ten que ser libre, polo tanto xa non é sumisa. Non sei se me explico. Eu son da opinión de que ningunha decisión é libre 100%. Claro, por suposto. Nunca, efectivamente. Entón, o que explican estes sociólogos é que neste momento, despois da crise de 2008, non volvemos nunca a un momento de bonanza económica e no 2019-2020 chegou o COVID e xa rematamos. Entón, hai unha xeración inteira que nunca tivo un momento de bonanza económica. Nunca o viviu. Sí, e esa xeración mira para atrás buscando un referente e por algún motivo que descoñezo, en lugar de atopar o referente nos 90, nos 2000, pois eu creo que sí que o coñezo. Non é tanto nos 50, hai un pouco de todo.
Eu creo que o componente ese que che falta no argumento é estético. Bueno. Vivimos nunha sociedade... Sí. Vivimos nunha sociedade marcada pola estética desde o momento en que 2 ou 3 horas ao día de moitísima xente e moitas máis de xente moi nova consúmense diante dunha pantalla vendo cousas bonitas, non? É verdade que tamén nos últimos anos moito vídeo tal, pero durante moito tempo foi Instagram, foto perfect, sabes? Claro, pero eu seu son moi filtro e fan tal. do Pinterest e non me volvín tradwife, quero Ti dicir. tes 13 anos? Non, claro. Todo o Onde tempo, polo quedar? menos, claro. Claro, sí. Entón, Só cando fago non podcast. falo de que admiren a estética das faldas dos 50, tampouco é ir tan a iso. Pero é verdade que hai unha enorme cantidade de contas de redes sociais, non sei hasta que punto impulsadas por poderes obscuros, porque non quero entrar aí, porque me paranoio non durmo logo de noite, que mostran o preciosa que é a vida nunha granxa de Utah con 9 fillos e muxindo as vacas. Sí, maravilloso. Bueno, voume calar. Vale, pero son preciosas as fotos e teñen os electrodomésticos verde menta. E podes mercalos, os electrodomésticos. Non me vale como Non me excusa. está entendendo, Non sempre me entendo, pasa pero esto. venme a carraxe, da que falábamos Xa, ao principio. claro, pero ti non tes 14 anos. Pasa un pouco coas bodas. Ti non te das conta que na nosa xeración non se casou naide. Que dixo? Estás de coña? Na miña pandilla casáronse todas. Vale, pois na túa pandilla, pero na miña ningunha. Ah, bueno, pero que tocaronte a ti todas No, esas, a min tocaron non, todas pero que non o esas. digo de... Que queres que che diga? Non o digo de coña, a nosa xeneración foi a primeira que tivo a boda, como a miña, eu caseime, pero caseime con 20 persoas e con un vestido de H&M de 20 euros. Ah, non, eu fun a moita boda na colegiata e o Finisterre, Ah, eres ese tipo de pija, Dios. A Las moita. esclavas que daño han hecho. Ahora non podes ir a unha boda se non das 200 euros por cabeza. Claro, a eso é o que vou. Eu vexo que agora estou, pero certísima de que é influencia de Instagram, as bodas xa hai pedida de man. Preboda? Que coño é unha preboda? Pois unha festa, que vai ser unha Vale, unha festa? pois hai todo iso, todo tipo de Mira, non cousas sabedes, Mira, daqui fotografiables. a 10 anos, vaticinio, daqui a 10 anos, bueno, xa hai, que iba a dicir? Posboda xa hai. Claro, Xa vin claro. outro día unha tía que dicía, e agora nos vamos de posboda. E eu, que coño é a posboda? Pois Preboda, o que vai boda, despois. posboda, e tamén te vas ir de Vale, pero viaxe todo de iso, novios con eles. todo iso non había na nosa época. Bueno, a ver, eu todo que sexa facer festa pareceme ben. Que sí. Pero gratis. Por exemplo, Bueno, eso claro, o pero primeiro. gratis é difícil. Bueno, pero 10 euros de bote, e de xuntamos bote, e claro, facemos aí algo. estamos Vale, todos. no 200 euros de bote. Claro, ti E se terás vas con tu unha- marido, 400. Ti terás unha pandilla moi concreta, pero hai cousas que saen por pura estadística. Nos últimos 6-7 anos, bueno, dende o COVID, que evidentemente ese ano non se fixo nada, aumentou o número de bodas con respecto é a primeira vez na historia en que aumenta o número de bodas. Con isto non estou dicindo que as bodas sexan algo malo, pero si é verdade que é algo tradicional, ao fin e ao cabo, non? Sí. Eu estou convencida de que hai unha razón estética, de que a xente ve en Instagram a boda de María Pombo e 4 máis que entran as mesas temáticas con Pero espigas a mí de pareceme trigo ben e a lavanda festa. de cores. Digo e eu todo. que eu nunca sei, quero dicir. Eu estuve comentando unha boda dunha influencer que foi a Ribadeo e Oi, tiña vacas Claro, detrás. por supuesto. E foi E dicía, que bonita a boda con vacas, e eu non te acercacho suficiente. Fíxenos non, media claro. agosto na Mariña a boda esa. Pero mira, foi o teu story máis comentado da historia, fijo. Bueno, cando me puxen a ordenar a librería tamén, pero tamén. da boda da influencer foi Sí, gracioso, sí. foi gracioso, porque además puxose a bailar despois co seu pai, a canción de Julio Iglesias De de Niña Niña Mujer. Mujer, que logo digo eu, estamos nos criticando que as novas xeracións escoitan reggaetón, que ojo como cuidado trata as aí. mulleres, pero es que vosotros vides escoitar al señor Julio Iglesias, quero dicir, menos rajar para arriba que ou cuspir para arriba que logo caenos en riba, porque Está ben, porque a min quedame a dúbida, entón, ti crees que hai esperanza, de eu verdade? creo que hai esperanza, porque se non creese que houvese esperanza, estaría tirándome dunha ponte. Sí, eu vou agora. Quedei aí en Alfonso Molina. E bueno, logo se ves as enquisas desagregadas por sexos, eles veñen moi machirulos, pero elas non. Entón, claro, cando faz a media, sale "Oh, as novas generaciones", perdona. Ellos, que lo estropean todo. No, elas non. Elas, moitas teñen unha conciencia feminista moito máis grande do que eu tiña a súa edad. Indudablemente. Sobre todo, conciencia. Non sei si
non sei se exactamente levada á práctica, pero a conciencia, sin ninguna dúbida, e hai un enorme porcentaxe de mulleres Eu teño novas que... esperanza, por resumilo, por unha frase da filósofa Alba Carrillo, Maravillosa. que dice que por un polvo hasta el más facha se vuelve rojo. Entonces eu estou esperando esa eclosión dos, como se chaman, dos incels, que aquí en España non poden coller unha pistola e poñense a matar. Entonces, que empecen a cuestionarse cousas de por que esta Y desde tía non moito quere tío. follar conmigo, plantéatelo. Hostia, E que empecen a Pero ti estás facer a plantexando unha deconstrucción. a min encántame que vivas no mundo da piruleta, pero é máis piruleta como eu. Porque Sí. eu non vexo esta xente pensando. Claro, que, eu estou aquí como rodeada por Spinete e Don Pimpón. Totalmente. Eu son Que Don estou Pimpón. flipando, vamos. Claramente. Rapazas, hai que ir rematando, porque o noso técnico vai nos matar. Ah, Levamos sí, unha pero hora sempre aquí. nos quere matar. Raca. A min gustaríame quedarme con esta idea de que hai esperanza. Pero ten un nome feminino, polo que vexo, non? Bueno, a eles nos institutos, cando os colles en grupo, iba a dicir algo, pero pobres gorilas. ¿No? Cando os colles en grupo, Engorilan. pobres gorilas. E logo cando os colles un a un, sí que ves que teñen cabeciña. O problema é cando se xuntan en grupo. Sí. Vale. Hai que illalos. Sí. Vale. É a solución. É a solución. Pois agora que Trump abre Alcatraz, podemos Podemos aproveitar. meterlos a todos allí. Antes de que nos cierren el podcast, imos cerralo nos. Antía Yáñez. Admitimos Vasoiras, no. comentarios de odio, hate e todo tipo de Sí, comentarios sí. cousas que nos faigan virales. Amenazas xa non nos fai tanta gracia, pero bueno, A mí sí. se vos presta, adiante, tampouco pasa nada. A mí sí, porque logo é contenido para redes. Eso Sí, sí, eso é verdad. Eso sí, facédenos virais. Antía Yáñez, moitísimas gracias por ternos acompañado esta tarde neste Desquiciadas, libro máis desquiciado que nunca, pero tamén moi literario e sobre todo moi feminista. Piruletas e unicornio. E piruletas e E unicornios. volverás, non? Esta vez autoinviteime, a próxima invitades. A próxima invitamos de nós. Non tardaremos, A próxima invitamos de nós. Abril Camino, moitas gracias Igualmente. por facer E moitas doblete grazas. este mes. A todo este público que nos acompaña hoxe. Un aplauso para este público maravilloso. E nos volvemos dentro de nada, porque xa sabedes que este é un programa especial, así que dentro de uns días temos o Desquiciabas de libro normal dentro da regulación deste programa. Estás nos chamando normales? Sí. É que normal. Ata pronto. Gracias.